sexo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a catro intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla, buscaremos. Hola a todos. Hola, Merliño. Mirad o que vos traigo para que probedes. Que é? É como a auga, pero branca. A ver, déixame probar a min. Ah, que bebida máis rica. É que fresquiña, é. Que bebida é esta? É leite. Leite, é onde o compraches? Non o merquei. Muxín a vaca do veciño da corradoira de aí abaixo. Muxir? Non entendo nada do que estás contando. O mellor para entendelo é visitar a corte das vacas. Que mal cheira aquí, oh. Ba, ti sempre tan mexericas. Arreó! Que animais tan grandes! Estas son as vacas. Voulles pedir un vaso de leite. Pide, pide. Señora vaca, pódeme dar un vaso de leite? Se queres leite, tes que tirar dos tetos. Eu non me meto aí debaixo. Pois se non o fas, vas quedar sen leite. Podes facelo ti, que xa sabes como se fai. Oh, é un falar. Ademais, o leite non se pode tomar así. Entón, como se fai? Hai que fervelo antes de tomalo. Recoiro co po de estrela. Xa digo eu que neste planeta pasan cousas ben raras. Que rico! Eu vou muxir un pouquiño esta vaca. Oh, parece que lle gustou a idea. Esperade, pecas. Mirade, oh, as vacas tamén len libros. Serán dos donos das vacas. E o leite para a merenda. Pencas, xa me encargo eu de muxir a vaca. Pioncho, colle un libro e vamos pra nave. Título: Contos con letras. Texto e caligramas: Gloria Sánchez. Ilustracións: Carmen Corrales e Leticia Esteban. Edicións SM. Anda un fedello na casa. Rato. Sobe veloz o fallado. Rato. Gabea, ulisca o queixo. Rato. Derrúbase o desbarato. Rato. Chega a noitiña de negro. Rato. Agóchase nun pendello. Rato. Pon un pixama moderno. Rato. E dorme cun ollo aberto. Rato. Chamou o despertador. Rato. Horas de ir ao colexio. Espreguízase e bocexa. Rato. Amáñase diante do espello. Rato. Otar. E lambe o leite dun prato. Rato. Se chove, leva paraugas. Rato. Fai o camiño saltando. Rato. Chuta balón moi artista. Rato. Pinchou coa espiña dun mato. Rato. Sopra e sopra, non sospeita. Rato. Que se achega unha fera. Gato. Queda de pedra, aterrado. Rato. Lisca de alí de contado. Rato. Chega á porta do colexio un buraquiño nun saco. Rato. Entran en fila os ratiños, todos collidos do rabo. Rato, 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 rato. Catro patas saltaricas. Cabuxa. Leite rico ten nos tetos. Cabuxa. E unha perilla ben chula. Cabuxa. Marchou ao supermercado mercar tomate e leituga. Cabuxa. Deixou as fillas gardadas na corte con pechadura. Cabuxiñas. Ven o malo, papaxoubas, carniceiro e mentirán, Abride, que son mamá. Lobo. Deixa ver a túa patiña. Lobo. É negra como un tizón. Ti es o lobo lambón. Lobo. Botou fariña na pata. Lobo. Abriron as insensatas. Só a pequena escapou. Cabuxiñas. Despois da paparotada, deitouse a botar un sono. Lobo. Chegou a nai apurada coa tesoura da costura. Cabuxa. Liberou as criaturas. Lobo, cabuxiñas, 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 cabuxiñas. Meteulle aquela velouro un estalo no bandullo. Lobo. Coseuno con tres agullas. Cabuxa. Mirade, un foguete no ceo. Lobo. Vai pendurado da lúa. Lobo. Non esquezades que os yogurtes e o queixo tamén veñen do leite. As vacas son animais moi útiles. E que ben cociñan, eh? No noso planeta deberíamos inventar animais así. Imos cunha canción para celebrar o descubrimento. Un, dous, tres. Divertirse, aprender cousas, saber, pasalo ben. Cos contos todo pode suceder, ler contos está moi ben. Teñen debuxos, teñen letras e son máis doces cas piruletas. Teñen soños, teñen fantasía e son historias con moita simpatía. Divertirse, aprender cousas, saber e pasalo ben. Sí. Cos contos todo pode suceder, ler contos está moi ben. Teñen versos, teñen imaginación e tamén nos los contan pola televisión.